e quero dicilo, unha denominación que é clandestinidade digital. Existe unha clandestinidade digital, porque se existen esas mulleres de pensamento feminista que crean contas onde non poñen o seu nome, onde non poñen a súa foto, porque facelo, falar abertamente, sería perder o traballo, sería pois que a editora non lle publique os libros, sería que non lle contraten os seus concertos, as súas charlas, ou que sexa, ou porque ten un negocio e vai perder a clientela. Esta persoa está na rede e é clandestina. E daquela, ou sexa, quero que se diga clandestina digital, para entender que estamos falando exactamente do que podía pasar cos rojos no franquismo, a facer panfletos agachados para difundir unha mensaxe, pero que ao mellor pois era o director dun banco ou un empresario que non podía falar, ou calquer persoa. Daquela, existe unha clandestinidade digital, e se existe unha clandestinidade digital, estamos vivindo, ou seja, nunha sociedade na que hai unha censura. Que cambie o medio, porque agora é digital, sí? Que cambien as formas, porque, homes, agora podo facelo dende o meu sofá con certa tranquilidade, só nos di que a sociedade avanzou en comodidades. Pero o pensamento e as formas non avanzaron. Sigue sendo unha censura e siguen sendo persoas clandestinas, que viven na clandestinidade, que están aí fora e non poden expresar o que pensan. Daquela, non estamos falando dun tema menor. Non estamos falando de las 4 del taxi, nin de que somos unhas random dicindo tonterías. E logo estamos as que falamos, que en Galicia, quen está falando en Galicia? Eu. Non, cantas persoas hai en Galicia que estén falando isto? E as que falamos, sufrimos outra cousa que eu tamén denominei así, que é un exilio emocional, que non é un exilio físico, onde ti tes que marchar do país, pero si é un exilio onde ti estás excluída de cousas. Eu isto vivino, é moi duro e costoume a saúde mental. E non me quero poñer víctima, porque efectivamente non son ningunha víctima. Porque o fixen cuns pedazos de ovarios que llos tiras ás fiestras e rompen os vidros, de dicir, vale, pois eu, si teño que exiliarme, exíliome. Pero vou expresar o meu pensamento. Pero é moi certo que eu, pois, incluso desde un autoexilio, eu hai cousas nas que decidín non participar por medo. Medo a que me partan a boca? Non. Porque precisamente non estamos falando de que te van vir a asasinar. Porque a min dixéronmo que min dixome unha persoa deste movimento que eu estaría moi ben nun nicho e que esperaba ansioso a ver iso. E isto é unha ameaza velada, joder. Sí? Daquela, esta persoa nalgún momento pensou en me matar? Non. Hai unha intención de me matar? Non. Pero a que teño eu medo? Teño medo a esa circunstancia na que ti bates coa persoa e emocionalmente tes que soster iso. Por iso eu falo tanto de emocións, que é falar máis. Eu teño que emocionalmente soster ou chegar a un sitio e que se me faga ese vacío. Ou este vacío na rede. Cando se di, son bots. Non somos bots. É dicir, eu que dou a cara, que che digo quen son, que che digo onde vivo, que dou o meu nome, faz este comentario, pois
pois é facerche un vacío. Forma parte dese exilio. Non nos importas, ti non existes, ti non estás. Hostia, daquela ti estás na rede falando, e a ti non estás. E isto tamén é outro temazo. Hai clandestinas digitais que están aí e como non dan o nome, ou seja, a agresividade verbal é o insulto, o que sexa. Porque a veces di, porque a ti na rede, pois non che poñen estes comentarios. Hostia, porque cando dá a cara, como son tontos, pero non tanto, eles tamén sinten que están insultando a unha persoa. Eles non queren que se diga, joder, mira como lle está falando esta persoa. A clandestina, sí. Eu aí podo botar a merda. E daquela, unha persoa ven e di algo poñendo a súa cara, o seu nome, e saindo aí fora de paria, non de paria, porque despois di, disidencia, e desme falar a min de disidencia. Non, vai vir alguén destas persoas explicarme a min o que é a disidencia. Eu podo explicar un montón de cousas de como foi o proceso a nivel emocional e psicolóxico deste exilio. E despois veñen estoutras persoas defenderte na rede e daquela botan a merda contra estas persoas. Pero aí detrás hai persoas e tamén teñen que soster iso. Emocionalmente, que as leva a non sair da clandestinidade. Porque a sensación é, hostia, que si saben quen son, claro que hai medo. Eu vivín ese medo. Eu falei abertamente, pois saín aquí en Carballo durante meses con auriculares e unha capucha. E que medo tiña eu? Que me maten, non? Que me peguen, non? Ter que soster isto. Eu polo fiot fun a un monólogo do fiot, unha concelleira de Carballo, coa que eu falei 1000 veces, que fomos xuntas ao instituto, joder, mirou para o chan para non me saudar. Pois é eso ti telo que soster. E máis, cada vez que ti falas, a túa cabeza, eu podo perder esta persoa, eu podo estar fora daqui. Por eso non me quero victimizar, cona me vou victimizar se o fixen. E se non me falan, e se non me saúdan, e se miras ao chan, a min dá-me igual. Porque é o meu pensamento. E non é un pensamento tan polarizado. E miras ao chan, e ignorasme na rede, e chamasme bot, pero non te sentas comigo. Por algo será. E efectivamente, hai autocensura, porque hai censores, porque hai unha penalización social, porque ti arriscas o teu traballo, arriscas o pan que entra na tua casa, arriscas a pertenza. E hai, efectivamente, hai persoas que estamos emocionalmente exiliadas, vou dicir emocionalmente, pero vivimos un exilio que non é físico, pero é un exilio, e hai persoas clandestinas. Daquela existe a clandestinidade digital e o exilio non físico. Estamos vendo o de sempre, noutro contexto e noutros medios. E punto, eu quero dicilo porque é así. E creo que debíamos animar a reflexión ás persoas que están en rede, que si bot, que si ou que a unha conta clandestina lle cuspen o que lle cuspen.